O nollés Pablo Linayo fíxose co Campeonato Galego Neoprofesional na velada de Boiro. O pabillón de Barraña viviu o sábado 9 combates nesta festa de boxeo. Boiro acolleu esta fin de semana a velada de boxeo Memorial Luís Torrado Treus, na que se viviron 9 combates no pabillón de Barraña. 18 púxiles participaron nesta cita na que se veu o potencial que ten a comarca nesta disciplina, tanto na categoría amateur como na profesional. O triunfo no Campeonato Galego Neoprofesional que se desenvolveu nesta velada foi para o nollés Pablo Linayo, que se impuxo a Samuel Calderas para pechar por todo o alto o día de boxeo. Ao longo do sábado desenvolveronse 9 combates. O triunfo no inaugural foi para Lucas Curjeiras, que se impuxo a Iago Fernández. A segunda pelexa estivo protagonizada por César Marín e Miguel Pardo e foi o segundo o que se alzou coa vitoria. Sergio Añón superou a Hugo López na terceira cita da velada e Brais Pérez fixo o propio no seu cara a cara con Aitor López. O quinto combate protagonizaron no Nair González e Ariona Becerra e o resultado foi nulo. Marcos Lomba gañou na sexta pelexa, mentres que a sétima foi tamén nula. Alex Castro venceu no penúltimo combate da velada e Pablo Linayo puxo o broche de ouro co seu triunfo ante Samuel Calderas, coroándose campeón galego neoprofesional. A velada tivo a súa parte solidaria en favor da veciña boinense Daniela Otero, que sofre unha enfermidade rara que non ten cura. En total puderonse recadar 2.000 euros que irán para ela. A organización destacou a gran acollida que tivo esta nova edición da velada.